o concerto clausura da Semana da Música, da 7ª. Onte estábamos aquí o alumnado de primeiro e segundo bacharelato, porque foi a primeira vez en colaboración que fixemos un concerto didáctico para todo o alumnado de primaria de Carballo, da Contorna, onde tocaron os nosos alumnos o noso alumnado con a banda de Carballo, que a banda conservatoria profesional, a que escoitades cando vais ao concello, nas plazas, na praza, etc. Unha orquestra que teñen do conservatorio, un ensemble, que é unha agrupación de diferentes instrumentos. Nos alumnados estivo aquí todos xuntos e tocaron. Non podemos reproducir todas as pezas que fixeron porque os necesitamos. Ainda así, eles queren tocar algunhas, e vamos a tocar dúas do que tocamos onte, que foron 6 pezas. Nos falta a súa parte, pero son recoñecibles, vale? Entonces eso, por decírvolo así, para que saibades. E agora sí que empezamos con o noso concerto, que levan traballando durante moito tempo, están nerviosos, pero moi entusiasmados e con moitas gañas. Entonces necesitamos silencio, porque vai haber unha historia que vos van a contar, e no medio da historia están as canciones as pezas que van a tocar os vosos compañeiros. Entonces, se todos estamos en silencio, é mellor porque nos enteramos do que pasa e eles se concentran. Entonces, é o que vos pedimos, vale? Bueno, pois que empece o espectáculo. Dios, que ganas tiña desta excursión. O malo é que eu creo que tan poucos días en Madrid non nos van chegar para todo o que hai que ver, Sí, bueno, pero mellor isto que nada, non? Ademais, con todo o que hai que ver, teríamos que vir máis veces. Pero bueno, tampouco está tan longe. Cando facamos os 18, se queredes arrancamos e vimos ver o musical do Rei León. Xa, é unha pena que non estén programando ahora o musical do Rei León, pero bueno, polo menos está o de Queen e ainda podemos verlo. Sí, a mí encántame. Sei que agora íbamos ver un ensaio dunha orquestra sinfónica, non? Unha cousa así. Mira, este auditorio che ben grande, É enorme, madre mía. É unha pasada. Eu flipo. A ver, pa dentro. Caladiños, en silencio, non quero escoitar un chiu. Vale. Estás avisados? Sí. Veña, sentademos. E que van tocar? Creo que dixera Lorena Vanessa que ian tocar unha de Mary Poppins, sabes? Esta de supercalifragilisticexpialidoso. É unha peli antiga, pero está moi chula. Fiche dela. No. Eu sí. A ver, non dixen que tuvera descalados. Que parte non entendedes deso? Que eu teño que dicir en francés? Sí. A ver. profesionais e que non necesitaban ensaiar, pero xa veixo que ensaian igualito que a nós. Sí, bueno, pero algo mellor que a nós toca sempre. O sea, pero sí que mola ver todo o que hai detrás antes dun concerto. Tamén vos digo, a directora tiña un pouco de mala leche con eles,
pasabas un pouco. Sí, caralla, a min caiu mal solo de mirada. Mais borde. A tiña cara de mala. A ver, ahora temos 2 horas libres ou así, podedes facer o que vos dé a gana, a mí non me molestedes. Vale? Vale. E a que Ali está o barrio chino ese que podedes ir comer aí o sushi este, o que queirades, a mí non me molestedes. Ás 4 en punto queremos aquí, ni un minuto máis, ni un minuto menos. Vale. Está claro, non? Sí, clarísimo. Pois, mirade, por ali hai algún restaurante chinés. A vos gusta a comida china? Sí, a mí sí. Bueno, Avisamos aos demais e imos. Veña, Va. imos. Buah, pero esto é super bonito. Está todo super ben decorado. Vichedes que lámparas máis chulas? Sí, chulísimas. Máis chilindrada, mi madre. digo eu. Silencio. Aquí non podemos facer ruido, está todo moi silencioso. Mirad unha mesa, vamos sentarnos, rápido. É moito de estreno, Pero a comida de aquí está espectacular, Sí, a verdade que está boísima. Estes rollitos de primavera non teñen nada que ver cos do Mercadona. E a música moi chula tamén. Por certo, agora pola tarde que imos ver? Pois, non sei, parece que temos entradas gratis para ver a película que queiramos. Hai cine mudo ou cine de calqueira tipo. Como festival? Sí. Bueno. Pero non iremos ao de cine infantil clásico, non? Bueno, a non ser que voten a de Blancanieves e los 7 enanitos, que era a miña preferida de pequena. A esa temos que ir. Que dis, tía? A mí a peli en sí parecime bastante ñoña, A mí solo me gustaba o mudo, o resto pareceme todo unha merda. Eu penso que a única parte divertida era cando cantaban Aijo, a casa vuelvo yo. La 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 la.
E pon que vais a ir ao home que baixou a montaña. Sabedes cal é? No. A verdade que non. A ver, aquí pon que está ambientada en Gales, Reino Unido. E din que a banda sonora está moi chula. Pon a buscar, a ver. Vale. Vale. Bueno, aquí xa estivemos, haberá que marchar, que senón Suso, que ainda se ponnos un parte a todos. Si, o que nos faltaba. Un parte están de excursión. Mirade, se xa está aí Suso. Hola, Suso. Que tal? Que tal con estes? Mal. Ben. Como que mal? Estaba mal. Es que sempre tan especial. Como que especial? Xa me puxeches 4 partes na clase. Especial non serás ti. É que madre mía. Mi madre. Ai, bif. Somos os primeiros en chegar, non? Parece ser que sí, os outros xa poden ter unha boa excusa, porque... E nos que pensábamos que chegábamos tarde. No. Bueno, mentras esperamos polo resto poderemos coller o móvil, non? Ui, poderedes. Pero só agora, Sí, claro que sí. Oye, tía, cal é esta canción que está ahora tan de moda no TikTok? Non me para de salir, Esa, pon a ver. De dos Ua. Los animales de dos Ua. Los animales de dos, el hace la vaca diciendo adiós se metió en el arca y al chaparrón venció. Los animales de dos. Si, xa sei, ese é dun anuncio, dun coche. Do Seat Altea, creo que era. Pero é de fai máis anos... dun coche, eso. Pero se é unha pota con 4 rodas. Pero non será para tanto, Suso. É un coche máis feo que, bueno, non vou dicir cal. Ai, Suso, por Dios, mi madre. Aquí xa.
Leo, aquí estará xogando. Non sei, a ver se escoitando música enteramos nos dela. Xa sei, eu. Debe estar xogando Tetris. Suso, estás xogando ao Tetris? Estou. É un xogo ben divertido, a verdade, teño bastante tempo viciado na miña casa o Tetris, o Pac-Man, de verdade, encántame. Podría contar horas. Bueno. Home, eran horas, pero vos que horas vos parecen estas para chegar? Vamos poñer un parte colectivo, 12 minutos tarde. Veña, arreando que imos tarde, que temos que ir a un festival de cine, donde hai cine de todos os tipos, cine mudo, cine moderno, e cine en varios idiomas. Xa sabedes que se ides ver unha peli en francés, un punto extra na nota. Veña, vamos, que estamos Pois a verdade é que renta, Nunca sobra. Me fai falta. Veña. Sentadevos e facede o que queirades. A mí non me molestedes, eu vou ver miñas películas. Vale. A ver, estou mirando o programa. Se queredes podemos ir ver Jurassic Park, que xa nesta sala, na sala 1. Vale, vamos. Imos. Oye, pero esta sala non é. Eu creo que estamos equivocados, Esta é a de La Vidas Bellas. Que? A da Bisbella? Sí. Esa falaronme moi ben dela, dixeranme que estaba ambientada na Segunda Guerra Mundial, que creo que o protagonista era un rapaz que o meteran nun campo de concentración, unha cousa así, e o seu pai inventara un xogo para que non se dera conta o que estaba pasando. Mi madre, pero non será moi triste. Eu hoxe non quero chorar, Digo, eu non quero vela. Pero malo será, entramos, vemos que tal está ese, pois se non nos gusta saímos. Xa está. Vale, vale. Oh. Deixa que xa, te vais.
dixeron antes polo grupo que iban a ir a ver a de Jurassic Park, así que eu casi quería parila. Sí, veña, va, parece unha boa idea. Xa, ademais, a saber que están liando Xurxo, Manuel e Crespo por ali, así que vamos. Digo, A ver, esperade que vou mirar que sala é. Ah, mira, naquela xa, sala 8. vamos. Bueno, a banda sonora estaba moi chula, verdade? Sí, molaba un montón, Hola, Suso, a Hola. donde vas? Vou ver unha peli curtiña de cine mudo que é Charles Chaplin. Se queredes vir comigo, a verdade é que é boísima. Pártome con el, en serio. Vale, boa pinta. Bueno, pois se me poso 5 peso. O 5, trabállalo. Ai, carallo. Veña.
min encántame. E logo que estarán botando nesta sala? Ai, xa sei, Indiana Jones, que me dixeron os rapaces que ian ir a vela. A verdade é que outro peliculón da miña época, encantábame. A parte a música de John Williams eran... fronteiras. Eu estou das películas hasta a coronilla. Bueno, vamos dar unha volta aí hasta a hora de cenar ao barrio da Latina. Diz que está moi ben, que hai un lote de concertos, música, bueno. Ou se queredes ir tamén podemos ir aquí ao Centro Galego, que diz que hai hoxe un concerto. Creo que de Guadi Galego, dixéronme. Mientras
algo tan bonito, La verdad que estuvo guai. Moi original, Jesús, e logo, por que hai tanta xente na rúa? Dios, que agobio. Home, é que isto non é Carballo, que esperabas desto? E ali, outra morea de xente non estarán regalando algo, non? Non sona como música cubana? Suso, vamos de botar os meneos, ou No, que? no, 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 meneos no, que eu teño o pé mal aínda que fai pouco esquecei. E a ti non che gustaba moito, Queen? Ai, sí, que Queen é o meu grupo favorito, vamos, o mellor. A mellor canción é Bohemian Rhapsody. Bueno, sí, sin duda. Ese é un temazo, a mí gustame moito. Tamén. Se vos decides.
Levo un tempo mirando este folleto e pon que hai un de Harry Potter dentro de pouco. E si vamos a velo? Buah, sí, por favor. É que Harry Potter é a miña saga favorita, temos que ir 100%. É que se meto os diálogos de memoria. Ainda fai pouco fun unha viaxe a Londres para ir aos estudios de Harry Potter. É que son unha pasada. Que dis? Que sí, tal que sí. están? Buah, genial. É que están os bestiarios, os sitios onde filmaron. É unha maravilla, vamos. Que sorte. Xa nos podía levar con ela. Podemos ir. Avengers é demasiado, casi superhéroes, robots, non sei, éme moito. Pero bueno, ainda fai pouco escoitei que na hora de música que estaba tocando os de bacharelato, creo que era. E a verdade é que quedei fascinada ca música, vamos, é impresionante. E ademais, creo que tocaban ca banda de Carballo, o sea... Sí, a min gustoume moito. Voulle pedir para o ano, cando estemos en bacharelato, de tocala. Bueno, xa que pasamos. Sí, aquí pasamos. 4.
unha cousa que vos vai gustar. Hai aí no centro unha rapaza facendo como cancións versionadas da Adele. E se nos unimos, que non sabemos todas. Ai, madre mía, non sei para que traigo esta xente de excursión, Sí, indo vos, eu vou baño un momento, volvo. Veña, vamos, Brais, que madre mía. É que estas mulleres non hai quen as entenda. Hola.